Seguimos na terraza de Radio Culleredo e lles temos que falar de que hai que ir ao teatro. Decíamos que esta semana está Elefante Elegante preestreando unha obra aquí en Culleredo para o alumnado do municipio, para os rapaces dos institutos. Precisamente esta mañá rematan con esa obra, pero é que sigue o teatro en Culleredo en mañá. O mellor teatro amador o temos no Burgo, no Auditorio, a partir das 8:30. A agrupación teatral Mariñán presenta Croquetas, unha obra, seguro que despois de que falemos con o noso seguinte convidado, pois van darse conta vostedes que vai ser toda unha oportunidade para divertirnos moito. Trátase de Juan Vázquez, que é integrante desta compañía, que eu lles vou a decir porque xa o comentei en algún servicio informativo. Segundo a propia compañía, Croquetas é unha comedia de humor absurdo que combina un guión horrible, un director nefasto e uns intérpretes ineptos e faltos de calquera sentido artístico e teatral. O desastre, din eles mesmos e elas mesmas, é inevitable. Juan Vázquez, que tal? Moi bo día. Hola, bo día. A ver, tan mal vai sair a cousa? Bueno, sairá tan mal que seguramente hasta sexa divertido. O sea que eu agradezo que toda a xente que este dubidando se ir ou non ir, que vaya, porque seguramente o pasará unha boa hora de teatro. Como se chega a facer teatro diante dun público? Eso ten que ser algo de vocación, porque poñerse diante de xente a poñerse na pel de outra persoa, dunha personaxe neste caso, bueno, eso ten mérito, non? Bueno, para nós é terapéutico. É dicir, facer teatro para nós é como tomar un medicamento, como tomar un ibuprofeno para curar todos os males. Nós levamos nesto xa uns aniños, cumplimos 27 anos, xuntos traballando, en algunha ocasión máis xente no grupo, pero os actuales integrantes levamos 27 anos traballando xuntos, e bueno, subir a un escenario para nós é como estar na casa, os tres xuntos, os catro xuntos, é agradable para todos, é terapéutico, e tratamos de que eso se contaxe ao público, que asista a algo que sexa agradable e que tamén sexa terapéutico, é unha especie de evasión, ¿no?, do mundo real, que creo que é bastante agradable e terapéutico para todo o mundo, os que o facemos e os que o ven. Juan, decíades, é teatro amador, teatro afeccionado, sí. Teatro no que hai esa componente importante de vocación, e decías, pues casi 3 décadas facendo. En algún momento se vos pasou pola cabeza dedicaros con, bueno, de xeito máis non serio, porque seriedade seguro que hai todo, se pon toda a carne ao asador, pero se vos pasou pola cabeza tentar o profesionalismo ou non? Non, a verdade é que isto empezou o noso grupo, a Agrupación Teatral Mariñán, empezou como un proxecto de teatro para moito alumnado que naquela época estábamos no centro de estudios de bacharelato, Francisco Aguiar de Betanzos, como alumnos de teatro dunha materia, dun grupo que había ali, e como cando acabábamos esa materia, ese curso, pois a xente quería seguir con isto, por eso se creou ese grupo. Esa foi a principal función deste grupo, dar saída a, pues as ansias de facer teatro de alumnos de aquel instituto. Que parecía que era unha experiencia curta, acabou convertíndose en algo moi necesario para todos e mantido no tempo durante anos, non? Pero nunca pasamos deso, sí que nos gusta facer teatro dun xeito moi libre, e o teatro aficionado sí que nos permite eso, facer o que queremos, cando queremos. O mundo profesional é outra cousa, non? Nos temos os nosos traballos, e chegamos ao ensaio, e chegamos á representación con ansias de pasalo ben. Non sei como será o mundo profesional, pero seguramente este componente non o teña tan claro, non? E nós o que queremos é disfrutar co que facemos, por eso no mundo do teatro aficionado sentímonos moi cómodos. Se a cousa se convertese nunha obriga, xa sería outra cuestión, non sería un divertimento, non? Pois seguramente, claro, non o sabemos, pero estamos tan cómodos facendo o que facemos que tampouco nos plantexamos outra cousa, non? Juan, a pregunta é obrigada. Eu falaba desa descripción, desa sinopsis de unha obra que, como decías, ao final é un divertimento. Por que Croquetas? Por que esta obra en sí? Bueno, pues nada, un proxecto máis de todos os que levamos a cabo. Nos construímos normalmente o que construímos a base de moito traballo, de moita discusión e de meses de composición. Parecenos un título atractivo,
a quen non lle gustan unhas boas croquetas, do que sexa. Entonces pareceunos que unha sola palabra, un título tan atractivo, non podía deixar indiferente a ninguén. Por eso creímos que era algo que podía aprender. O título vai por aí. E despois a obra, pois efectivamente é un auténtico desastre. Entonces supoño que o público se sentirá a veces moi representado no que vexa, ás veces pois moi divertido co que vexa. Bueno, queremos que é agradable de ver e que tamén nos define un pouco, non sei, como persoas. A veces o desastre levámoslo en riba, tampouco pasa nada por admitir o que faz mal, que eso, a ollos dos que te está vendo, pois tamén é reconfortante ver como outras persoas sufren e tampouco pasa nada, nin é un drama que acabe mal. A clave de todo é o humor. Eu creo que os 4 que formamos parte do grupo moitas veces dicimos que solo estamos preparados para facer humor, que non seríamos capaces de facer un drama, porque queiramos ou non acabamos derivando todo a un chiste ou a unha situación cómica. Eso é o que nos diverte, en definitiva, claro. E nestes 27 anos de existencia da agrupación, a resposta do público, o cariño e a acollida do público en Galicia ao teatro, especialmente ao teatro, digamos, de vocación, como é o teatro amador, observades evolución, que vos parece siga habendo amor ao teatro, hai máis agora que antes, que cando empezastes vos? O que foi claro é que a pandemia marcou un antes e un despois, clarísimamente. Nós, evidentemente, o cariño que temos en Betanzos é difícil de igualar, porque aquí actuamos na casa e é moi difícil de igualar, pero por Galicia adiante, que estivemos en moitos sitios, a acollida suele ser boa, o teatro amador ten moi boa saúde, pero o que é certo é que despois da pandemia sí que houve un pequeno retroceso na asistencia de público. Cando actuamos sí que nos gustaría ter os teatros un pouco máis cheos, pero é evidente que polo que sexa, despois da pandemia o público, bueno, retraeuse un pouco, ora imos recuperando outra vez sensacións de antes da pandemia, pero o teatro aficionado en Galicia ten moita calidade, ten moita oferta e hai moito bo grupo que traballa moito e moi ben. Falábamos antes dese paralelismo co profesional, e imagino que o teatro amador, aínda que non hai ese profesionalismo, non se vive deso, pero se aborda igualmente de xeito serio e con gañas, non, as representacións, e imagino que o mellor, aínda que non hai obriga de estrear, supoño que as creacións e os proxectos, o mellor tamén son moitos. Tendes a xenda? Bueno, como a xenda? Si temos... Sí, se tendes proxecto, é dicir, agora estades con esta montaxe, tendes outra xa na cabeza. Sí, claro que sí. Temos aquí isto nunca para, non? Nunca descansa, efectivamente. O que temos é que mentres un proxecto vai morrendo, outro vai nacendo, evidentemente. A veces os traballos non o permiten, pero o normal é que intentemos, mentras un xa está rodado, pois empezar a preparar outros, claro que sí. E a primeira vez que actuades en Culleredo xa estiverades? Pois sí. Bueno, ahora nos estamos actuando, esta actuación está enmarcada dentro de que a Diputación da Coruña contratounos para facer 5 actuacións para conmemorar o Día Internacional do Teatro, nas que podemos escoller pois destino, por así decirlo. Escollemos, entre outros sitios, Culleredo, porque nunca estivéramos aí, tamén escoitáramos falar pois da asistencia que é alta e do público, e como é un sitio preto e tamén está un cansado de ir lonxe, pois polo menos tamén traballar zonas cerca de onde nos movemos, e escollemos Culleredo para ir aí. E ainda nos queda, despois de Culleredo, unha última actuación que pecha ese ciclo de 5 actuacións dentro da Diputación para esa conmemoración do Día Internacional do Teatro, que foi o 27 de marzo. Bueno, que lle decimos a xente que vaya, evidentemente, hai algunha mensaxe especial que tes na cabeza que lles poderamos transmitir para convencerlles de que vayan? Bueno, a propia palabra teatro é a mellor palabra que se pode decir para convencer a alguén que vaya a este espectáculo, aparte de que sexa unha comedia, de que sexa dunha duración, non sei se curta, 1 hora de duración, pero a propia palabra teatro xa o di todo. Eu creo que aos que lles gustan este tipo de espectáculos, sentarse nun patio de butacas, que se apague a luz, que se encenda a luz do escenario,
e que ali empeza a representarse algo con vida propia, é o mellor atractivo que pode ter unha persona para sentarse a ver eso. Bueno, digo eu que son un enamorado do teatro. Evidentemente, o que lle guste a música verá un montón de cualidades na música, pero para nós, eso, o tema de estar sentado e ver un pedazo de vida que se representa no escenario, pois para nós é un atractivo porque somos pois moi afeccionados a isto, pero eu creo que calquera que lle guste un pouco o teatro vai lle gustar esta obra e vai salir moi contenta. Cando as cousas se fan con paixón, eso se transmite. Juan Vázquez, que é integrante da compañía Agrupación Teatral Mariñán, mañá con croquetas, invitan a croquetas a xente que vaya ao Burgo Auditorio a partir das 8:30, ademais de Valde. Juan, moitísima sorte, grazas. Moitas gracias a ti, hasta logo.